O Goberno de Rianxo traballará para que o municipio conte co tan demandado centro de día. Tambén explorará novas alternativas para ampliar o chan industrial. Hai dous semanas que se formou o goberno local de Rianxo e o alcalde Julián Bustelo está a definir as liñas de traballo do seu equipo. Unha das prioridades polas que traballarán é por facer realidade unha das grandes demandas dos veciños o centro de día hai que seguir pensando nel, non nos queda, non nos queda outra, non? E, eh, e ademais, diría máis, quero dicir, o centro de día, imos ter centro de día máis tarde ou máis ou máis cedo, porque, bueno, pola evolución da población en xeral, non? En todo, en todo o país, en concreto na nosa zona, así sido así o demanda, Entón, habémoslo de ter, a cuestión é cando o temos, se si cando o temos ahora, que xa nos fai falta, ou nos siguen, ou nos siguen impedindo acceder a este servicio. No? Imos seguir demandando, demandando telo, e imos seguir demandando xa que non temos que demandar que a xunta de Jalicia, que lle corresponde cumplir, cumplir con, esta, con este servicio, porque hai que entrar as competencias, e tamén ponendo un valor o que se fixo. No? Como a compra do Pazo de enxiño realizada polo Concello, lugar onde se quen emprazar o centro de día como Consello fixamos un esforzo moi grande para poñer a disposición da Xunta de Jalice o, paso de Rianxiño para que ali se habilitara con esa finalidade, un esforzo económico moi importante. Bueno, tamén a Xunta entendemos que lle corresponde estar á altura e, manifestar tamén con investimento o compromiso que ademais é a súa competencia. Non? Outro aspecto no que buscarán alternativas é na ampliación de Chang Industrial, proxecto no que explorarán outras opcións as presentadas polo anterior equipo de goberno. Que vimos planteando non durante as, as, semanas previas de, de, de campaña e ademais así está recollido no noso programa é o que efectivamente pensamos executar non? ou pensamos levar a cabo nos próximos meses que buscar unha solución distinta que estaba prevista Nós entendemos que a ampliación que, que se valorou no seu, no seu momento que está recollida no, no planeamento non é, non é interesante desenvolvela por diversas cuestións que, que teñen que ver coa, coa zona na que está prevista a ampliación, incluso con cuestións que poden levar a conflictividade veciñal, etc. etc. Pero ademais porque é unha ampliación que en metros cuadrados non, arre, non, non nos soluciona un problema, senón que nos, non lo aplaza simplemente. Non? Por lo que buscarán novas alternativas para que Rianxo conte con máis espazo industrial do primeiramente definido polo anterior goberno veríamos todos os trámites para ter esa, esa, esa ampliación posible, levaríamos a cabo unha inversión importante para dotar de servizos esa zona, etc. etc. E veríamos como en apenas uns meses esa zona estaría de novo ocupada e volveríamos a tener encima o mesmo, mesmo problema. Nos entendemos que o que debemos facer a maior verdade posible é conseguir un novo espacio, de, un novo espacio de solo empresarial para solventar esta situación a máis a medio prazo. Efectivamente non vai ser mañán, nin vai ser pasado, vai ser unha cuestión de, de, de traballo que nos leva a valorar as mellores ubicacións, a desenvolver o planeamento para que eso poida ser así, un traballo que nos ten que, que tamén ter, ter coas, mans, coas mans en el pues, durante os próximos meses, evidentemente. Primeiro desenvolverán un traballo técnico que virá seguido do administrativo. Bustelo xinalou que esta opción é máis atractiva para eles que atallar agora un problema que se repetirá no futuro.